Na fronte tiña unha estrela e no bico un cantar. Na fronte tiña unha estrela e no bico un cantar. Rosalía, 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 nosa amiga. Aquí comeza a historia de unha superheroína. Hai muchos años a nosa fala si o galego estaba engaiolado, preso dos poderes do mal. Non lle deixaban falar, nin gritar pola súa liberdade. Estaba só, triste e enfermo. Ata que un día naceu unha nena chamada Rosalía. Desde pequena medrou escoitando os contiños e cantigas que en galego lle cantaban e contaban a xente humilde das aldeas do mar de Mallorca. É unha conta de que non había libros escritos en galego e quixo remediar. Coa súa pluma empezou a escribir en galego e foi tal o poder dos seus libros que outros e outras empezaron a escribir en galego e incluso a falalo. Rosalía despregou o seu poder coa súa pluma e rompeu as cadeas coas que estaba presa a nosa lingua. E incluso o máis malísimo desta historia, empezado mamala. Querele ser unha superheroína como a Rosalía? Sairei Rosalía ao mundo inteiro. De palabras de lume sobrevivir a un esquecemento. Un tempo de chuvia, un tempo de palabras de lume sobrevivir a un esquecemento. Nubes e andareiras no ceo gris, botas a criscar na xanela, roupa enchopada a secar na lareira, vingueiras na lameira,